Primeira falacia. Din vostedes que non se pode negociar a quita porque hai que negociar o sistema de financiamento. Eu pregúntome, pero que conxunción cósmica impide facer as dúas cousas? Córtense un pouco porque este sistema leva caducado desde 2014. Levan unha década mirando para outro lado nestas negociacións e agora entroulles a presa. Segunda gran falacia do Partido Popular: se aceptamos a quita, atención, se aceptamos a quita, temos que pagar máis de débeda. Imaginemos que calquera de nós pide un crédito, non sei, de 20.000 euros nun banco para pagar un coche e que lle acaban ofrecendo que lle van rebaixar a débeda que ten no banco en 4.000 euros. Evidentemente ninguén cree ese argumento ridículo. O seu razonamento falaz é que España somos todos. Pero claro, ese centralismo máxico non lles acordaba cando se rescataban as radiais madrileñas, non lles acordaba co rescate bancario. Aí non supuña ningún tipo de prexuizo para Galiza que houbera que socializar as perdas. Aí non. Unha terceira falacia, iso que andan dicindo vostedes de que aceptar a quita non supón máis capacidade económica para Galiza, que se tes un 33% menos de débeda non vas ter máis capacidade económica. Vostedes saben perfectamente que van ter que aceptar a quita da débeda tarde ou cedo, saben que Galiza non pode quedar atrás mentras outras comunidades se benefician. Deixen de empregar excusas falaces cando do que se trata é de que escollan entre Galiza ou entre os intereses de Génova. Nada máis e moitas grazas.